que cando eu lle ensinei os primeiros poemas que escribín, díxome, isto está feito para ser cantado. Está. Sí. Ademais, fíjate, e che vou dicir, eu creo que a música ideal, eu non teño nin puñetera idea destas cousas, pero coido que neste tempo un bosque cheo de follas, unha brisa de aire removendo esas follas e o sonido da auga era a sintonía perfecta para isto. E xa verás, como a mellor ti non pasas a gloria, pero estou seguro que alguén un día vai dicir, claro, estas cousas sempre era como está, porque nesta sociedade nunca lle dan medallas a nadie en vida. Cuidado se che dan unha medalla en vida, que estánche preparando. Igual está envenenada, Igual dirá isto e terminaremos escoitando isto con música das follas, dunha fraga e dun regato, e iso sería perfecto. É unha cousa miña, pero non sei, eu faría así se supera facer. Levas razón, este traballo está feito para cantar na natureza, e de feito casi todos os recitais que vin durante este ano e medio dende que saiu foron na natureza. Non hai mellor non me sale a palabra. Orquesta. Non hai mellor espazo que me poida acoller que a natureza. E a maior parte das veces a capela, ademais, sin micro e queda moi bonito. A xente garda moito silencio, entón quedan sempre os sons que haxa, os que haxa. Aparte, non estamos acostumbrados a escoitar a natureza. Non estamos escoitados. Non estamos... A veces a mí me sorprende que digo, que cousa fermosa, unha pomba, un paxaro que sale no medio dos árboles en ese sonido, o río, cando colle unhas pedras e soltase cantar, e non estamos educados para... Non, estamos educados para correr, para mirar o que parece importante, que realmente é o menos importante, non? Eu paso moito tempo, eu sou moi observadora xa de nena, a miña nai sempre decía que eu estaba na erva e eu estaba investigando aquela erva. Eu nunca estaba sentada na erva, estaba mirando a vida que había naquela erva, pois os saltóns, a propia erva. Fun sempre así, sempre fun así, moi observadora. De feito, hai xente que a veces que pensa que me estou fixando neles, que por descarada, pero eu doume conta e hasta me avergonzo, porque digo, claro, esa persona non sabe como eu son, pero gustame moito observar. E escoitar tamén e sentir, claro. Eu aquí moitas veces escoito as gaivotas. A mí me encantan escoitar as gaivotas, cando pasan, ou as pegas, ou o vento, ou a chuvia, ou esta cociña como ten estas ventanas. E eu paso moito tempo aquí, e paso moito tempo sin ruido, de música, porque me gusta moito escoitar. Algo que boto de menos en inverno, porque hai que ter fechado. Por exemplo, eses sonidos da natureza, os paxariños que veñen por aquí, e que un día é un día é outro, iso todo ao final é o pouso do que escribo. Como continúo? Se eu estou agora aí, como... Pois podemos falar do novo, e así vos recito algo do novo traballo que vou a sacar. Que che parece? Iba a che preguntar, porque sei que me dixeras que estabas en algo novo, non? Sí. Sí. E que? O novo que é? Poeta cantareira ou poeta solamente? Non. É poeta cantareira. É poeta cantareira porque... Eu digo cantareira, perdona, son mellor non é adecuado, pero como ti tamén aquí dicías, son cantareira. Eu agarrei na palabra dun verso que hai aquí. É que eu son cantareira. Eu levo moitos anos indo a aulas de pandereta e canto. E cantando toda a vida, que eu recorde. Eu canto todas as situacións. No, ademais cantas todo, que mireite na túa rede social, desde o cura de Vigas Sastro Belén Zapateiro, ata unha cousa así destas de retranca de taberna. Despois da la outra, como era?
O que? Como era o outro día? A Rebolo, como era aquela tan bonita? Ai. A Rebolandeira. Ai, a Rumboia. A Rumboia. Olha, tamén, esa non che esquetei. Claro, teño moitas cantigas aí na cabeza, porque claro, levo entre as dos meus pais, as da miña familia, máis todas as que aprendín todos estes anos con diferentes profesoras e profesores, teño unhas cuantas aí na cabeza. E a mí encantame cantar. E no novo? E o novo, pois, estes son poemas noviños de todo, así como da Raíz do Corazón viña... Estes xa os teño trillados de escoitar. Viña traendo de 5 anos atrás poesía, escribín na pandemia, ou seja, todos estes poemas teñen un ano e medio. Sabes que eu teño na parte alta da casa un cuarto no que eu traballo e teño os dous ordenadores e non puño música. E claro, a parte de arriba estaba desocupada, pero meu fillo de Madrid pasa uns días e dorme no cuarto que linda como eu. Entonces, ela é moi aficionada a lectura. Dime, teño que poñer sempre tapóns para concentrarme na lectura, porque posa esta muller xa sei os versos de memoria. Me coñen manía. Sí, porque para ocuparme, claro, a veces uno está lendo, eu pois poño, como non sei, miro documentales, ou poño ta hora a ti, porque tiña que entrevistarte, eu teño que saber algo da tua vida, non? Sí. Bueno, a veces tamén conectamos, a mí me pasa a todo o mundo, non? Que conectas con un traballo e a mellor estás aí unha temporada rayando con el. Bueno, pois, o novo traballo chamase Do Azul. Do mar. Sí, do mar e do ceo tamén, porque ten moito das dúas cousas, ten moito do mar e do ceo, que son, pois tamén dous lugares que a mí me gusta moito observar. A mí, bueno, son mareira porque nacín cerquiña da Ribeira, porque son mareira, porque son de Vigo, son mareira. E porque tamén me ven de raíz, os meus avós paternos eran de Bueu, meu pai traballou no naval, ao lado do mar, o mar para mí é moi importante, é todo o que trae o mar. Creo que é a frase que a vou apuntar, cando escoito cousas interesantes, non? Porque os que vivimos ao lado da ría, os da lá chamamos os da banda do mar. Sí. Claro, pero nós non nos chamamos nada. E mira, que agora, eu sou mareiro. Eu son mareira, son. Sí, o sea, pos da lá, eres da banda ao mar, pero os que estamos aquí miramos o mar. Claro, esa xente que non vive nas rías non vai entender. Sí, eu penso que sí, porque ao final o mar, aínda que ti non vivas ao lado del, sempre o acabas buscando, non veñen todos aquí no verán para ver algo que nos miramos todos os días. A xente aforra todo o ano para ir ao mar, para ir ás praias, non? Xente que non é de ningunha banda do mar. Pero para mí é moi importante. A mí gustame moito o interior, pero certamente a enerxía que trae é máis o océano, a enerxía que trae o que leva, esa marea constante é vital para mí. Hasta o punto de que eu vivín en Pontareas anos e eu lle dicía a xente, boto moito de menos o mar, e se reían de min. Decíanme, Dios mío, pero se tes aí a 20 kilómetros. E eu decía, a 20 kilómetros. Sí, pero cando chegas a 20 kilómetros de distancia do mar e chegas cerca do mar, ata se chega. Claro, chega. Que bonito, cando ves dun sitio, está separado do mar, e chegas é unha frescura. E che ven ese cheiro ao mar. E agora acordame, dicías ti, a forza, a enerxía do mar. Sí. E eu digo sempre, non? A veces a xente que ven no verán a ver o mar, o estado sol, as playas, que espectáculos se perden de vir no mes de diciembre, no mes de xaneiro, de febreiro, cando son os temporales do oeste, do sudoeste, de mirar esa enerxía do mar, o forza. Eu me recorda estes días o que vemos do volcán. Creo que son dúas forzas da naturaleza que o home non é capaz de controlar. O mar, o sea, podes, como que vai nun cabalo salvaje, non que pode dominar, pero o cabalo sigue sendo salvaje. E aquí o mar podes dominalo, miras os barcos salir aí por... Intentalo. E miras que se van os días de temporada por Cabo Home, por Údera, por
sí. Pero o mar é o mar, impresionante. Sí, de feito, a idea principal de chamarlle do azul, eu evidentemente adoro este planeta, pero que eu sempre digo, sin pouco de broma, que non se debería chamar terra, que se debería chamar mar, porque ten máis mar que terra. Claro, se ven a xente fora e dice aí, onde hai vida inteligente? Na auga, porque hai máis auga que... Claro. Dicía outro día de bromas, non? Se desde logo en algún sitio destes do interior de Galicia, onde hai máis vacas, esas grandes granxas e ven os extraterrestres, se fa unha observación desa zona, dirán, a raza predominante é un animal de 4 patas de uns 300 e pico kilos, entonces, porque hai homens, hai 2 ou 3, hai máis bicherías que... Sí, é así. Perdín o fío do que iba a decir. Do azul. Sí, nada, pois hai un haiku, sí, teño un haiku, lle chamo, así, son versos, haikus porque se chaman así, pero... É porque non me cantas algo do novo? Sí, vouche cantar algo do novo, pero así, un que resume moi ben, a ver se o teño por aquí, porque non sei se o teño escrito. Hai un que se chama Luz, suena ben. Luz gustache. Suena ben. Que é de cantar ou de recitar? É de cantar. Ai, que ben. É de cantar. Este traballo vai ser un poquinho diferente, por certo. Mira, podemos dedicar a alguén. Bueno, a todos os que nos tamén, pero a miña amiga Luz. A todos, pero a miña amiga Luz en especial, porque ten que ajantar hasta os meus tratados doutorales. Digo, ajantar os tratados doutorales, porque outro día viñamos filosofando no coche, viaxamos moito xuntos, e eu estaba disertando, eu e ela, como facerlle a un político, facerlle entender a diferencia entre un sartebo do baixo medieval e un orinal. Sí, algo ben na... Sí, porque é moi sencillo. Fomos a visitar o patrimonio, lógicamente o patrimonio aquí non te importa nada, e esa é a ruína. E ao lado dun patrimonio aparece unha escombrera, e no cumio dun elemento singular aparece un orinal. Aí está. Entón, non pasa nada, esta é a ruína, e nós facemos 220 kilómetros e temos que retirar escombros para disfrutar de un patrimonio. Entón, dedicamos a ela porque se merece de... Vamos alá, Luz. Se tiveras que elexir o que máis amas no mundo, non esquezas que o fecundo e o que está dentro de ti. Onde confluen galaxias no centro do peito nuo, onde habita o ceo escuro, onde se atopa o elixir da vida de toda estrela, da abundancia de salud, que lonxe de levar cruz, trae o barco, mar e a vela. É maneiro, ves? É que non podo ver. Porque tengo que poñer as gafas, pero por os títulos é este tamén de cantar. Este porque escoiteino, como se dicen os músicos, un premio deses, unha cousa así ou... Sí. Eu creo que escoitei. A ver, dale. Balea. Quero cantarche a oído o cantar dunha balea que sabe que a vida é unha, que sabe ao sal da terra. Quero cantarche unha naina doce no colo da area. Quero abrazarte ben forte para que o amor non se perda. Déixame que te alumiñe máis alá das túas penas, que esta vida sen amor é como mar sen baleas, que esta vida sen
sen amor é como mar sen baleas. Levamos unha hora falando. Creo que a xente se nos vai espantar, non? Sí, non? Normalmente dicen os influencers, esta xente que sabe destas cousas, que un vídeo non pode durar máis de 3 minutos. Sí. En 3 minutos a mí non me dá tempo a contar nada. Nin siquiera como estaba a ración de pulpo que tomei outro día en Caldas de Reis. Claro, claro, é que todo ten que ser así. Todo ten que ser rápido, todo ten que ser... A xentes se espanta. Un día, que aburridos son estes dous. Eu estaría escoitándote. E máis, eu hasta quero que me metas no mail un día destes que fagas unha actuación. Eu quero iso. Sí, porque creo que estou perdendo unha cousa moi boa. Pois mira, teño dentro de pouco ainda non sei a data, na Gargalleira, un lugar moi especial. Onde é iso? Silleda. E ainda non está a data, pero pode ser un lugar moi bonito para que vayas, porque é digno de coñecer. A ver se podo, porque últimamente hablan de vello, fai cousas de raras, non? Volvese chucho, dirían. E fíjate ti, que a raíz de ver, e o decías ti antes, de ver pasar o mundo, non? E de ver como miles de personas, non? Camiñan, falamos o outro día, e camiñan a Santiago. E normalmente a maioría da xente cando vai ao santo aquí en Galicia que ten un mal que está coxo, que está trenco, que lle falla, non sei. Pero camiñan e cando dicen, e ti por que vas? Porque necesito redescubrirme, encontrarme, non sei que. E eu mirei pasar un montón de xente e dixo, eu non podo camiñar, eu non podo vir desde Roncesvalles andando hasta o Finisterre ou hasta o Santiago. E me metín de hospitalero voluntario. E algúns días me vou pa ali, bueno, eu amañome. Al atrás chegou unha china que non sabía nin gallego nin castelán, eu chino nin nada. Algo de inglés sabía, pero tamén son carneiro inglés nada. Eu fui capaz de rellenarlle a ficha, de levala a onde tiña que dormir, de entregarlle a sabán, ou levala onde estaba o cuarto de baño, onde estaban as duchas. Metime a eso, a sentir tamén a enerxía, tío, falabas aí desta xente que camiña, porque ten que encontrarse. Sí. A mí isto me fai encontrar este traballo. Que non é publicidade para min, Iria Medraño con N, no Facebook. Escoitade isto, que vos vades encontrar ben, hasta incluso os vai levar a unha tranquilidade. Eu creo que diría que relaxa tanto que ata os que teñan insomnio se lo poñen. Teño aí un par de anécdotas de xente que me di que os fillos que os fillos coñen o CD e que antes de ir pa cama lle piden a nai que lle poña. Os nenos e as nenas, pero varias ademais, non unha nin dúas. Non, é importante. Que me manda mensaxe e me dicen, Iria, que o meu fillo me pola noite me pide que che poña. Oye, pero agora quero che facer outra pregunta, se me queres contestar. Tamén te escoitei cantar algo, cantando, facer a introducción de unha peza de heavy metal, non? Ou de hip hop, que eu aí non sei, porque eses géneros novos non acabo de entender. Sí, eu colaboro con un grupo de hip hop galego, con Rebelión do Inframundo. Rebelión de Inframundo. Oye, que eu mirei unha peza que me mandou ela, e cuidado, me recordaba o metal. E ali falan incluso dun bar como... É moi bonita. O barco aquel do que fala a letra, que é o que está en Colla. É o barco de Colla. O que tardou máis anos en chegar, máis días en chegar do muelle a Colla que do Gran Sol a... Efectivamente.
Así, ese mismo. Sí, porque el lío... Sí. Bueno, e co barco hubo moitas historias. No, sei. Cantos días tardou máis que chegar a América. Sí, este grupo Rebelión de Inframundo tocaron ali cando hubiera as protestas, foron uns dos que tocaran. Pois eu levo 2 discos colaborando con eles, facendo cantigas Se non ten tradicionais. desachos, faremos os dos. Sí, tradicionais e logo en algún estribillo tamén facendo aí con eles. E bueno, o paso pipa. Pero eu quedome coa iria esta poeta, Outro, mira, está moi ben, a Rebelión do Inframundo está ben que eu mirei, mas cuidado, un vídeo allí asombroso, con a maleta, cuidado, salía uns contrastes da Galiza profunda que dicen ahora, verdad? Hasta hai un carneiro, hasta hai un carneiro ali. Me mirei, non te identificado ali co carneiro. Sí, ese foi grabado en Barcia de Mera, ese vídeo. En Barcia de Mera. Oye, que sabes que é un lugar máxico, con enerxía especial. Estuveches na Fonte Santa? No. Vai, cuidado. Fonte Santa de Barcia de Mera? Sí, donde está San Xoán de Barcia de Mera, tiras camiño para arriba e está cheo de cruces. Porque, bueno, non contaré na porque se outro. Temos que falar un día, que eu sei que ti deso sabes moito, un día facemos un especial Tradicións de Galicia. Porque eu sei que alguén un día te defineu que en algúns sitios de Galicia, todo contado, existía a tradición de que cando morría alguén, nas aldeas limítrofes ou no entorno, 3 mulleres asistían ao velorio. E estas 3 mulleres eran as que vestían, as que afeitaban, as que aseaban o difunto. E as que o velaban todo o tempo hasta que ese home terminaba na tumba. Hasta que saía da casa. Incluso había un ritual dunha danza. Sí, a danza do abellón. A danza do abellón con a música que se bailaban estas mulleres ao redor do catafalco. E alguén dixo, alguén importante, tú, fai 100 anos, serías unha desas mulleres que bailaban a danza do abellón a esa persona que vai nos deixar e que vai entrar nesa porta para máis alá. Non foi moitos anos que se facía eses 2 rituais, bueno, non fai, o sea, fará un século, non é tanto, non? Que está aí aínda se pode recuperar. Eu creo que hai cousas que... Non está mal a danza do abellón, é mellor que estas que falábamos antes deses cantares dos novos. No hip hop? No, eses outros que hai que son tan machistas, que levan tanta carga de violencia. Como era? O reggaetón. O reggaetón. Eu creo que a danza do abellón, eso podía ser, é máis nos. A parte servía para algo bo. Sí, e esas figuras femeninas tamén, porque agora tamén temos prisa para todo, hasta para enterrar a xente, non? E todo ten que ser concentrado e rápido e máis estéril posible. Xa é ritual, moitos xa salen da cámara frigorífica do hospital para a queimar. Xa nin siquiera se fa. Fíjate, a tradición na miña familia que os hermanos, o día de difuntos, vamos a visitar os pais, os abuelos. E me acordo que fai moi pouquiños anos o cemiterio aquelo estaba cheo. Non hai nadie. Xa dicía eu, Elía, meu hermano, ayer, dice, cando falta o noso clan e 2 ou 3 clans máis de ali da parroquia, o cemiterio xa non fai falta ni que o abra. Bueno, eu este ano fun ao de Teis, que teño aí os meus avós, os pais do meu pai, había bastante xente. Non fun o día 1, fun o día antes. E todo o mundo tiña as flores frescas, estaba precioso, a verdade é que daba gusto verlo. Estaba preciosísimo o cemiterio. Pero é verdade que non se vai como antes, pero penso que pola pandemia, Polo menos este ano, que non vai todo o mundo no mesmo día, para non, polo medo a xuntarse moita xente nun lugar.
Bueno, en fin, que ao final todo dá moitas voltas e quen sabe, mellor recuperamos algún día. Ou moitas cousas que pensamos que estamos perdendo, volvemos a... Eu non sei se alguén, agora vamos a deixalo porque vamos unha hora aquí falando, e non queremos ser aburridos. Igual non se mirou ben, igual fallou isto, ali tamén hai outro, pero está grabada aí, a ver como queda, se non facemos un bis. Se alguén quere facer unha pregunta, non? Preguntadlle a esta muller, que, bueno, se non nas redes sociales, ela ten Facebook, ten Instagram, ten o canal de YouTube. O canal de YouTube, podexe preguntar aí. Pero se alguén ten unha pregunta. Claro, sí. Ou se quedaron tarelos, ou polo menos poden poñer, oye, pois gustoume o que cantaches ou o que recitaches. Sí, bueno, por aí hai mensaxinhos. Chamanche fada.